Moi boas a todas e a todos. Outro directo máis do Orgullo Galego. Bueno, pilladesme aquí que estou cun ordenador novo. eh, Galizan Gamer, moi boas. Bueno, se me escoitades ben mal ou como sexa, decidime por aí, porque estou no anterior directo, tiven aí un pequeno problema, tiven que facelo ao final co móvil. Estou con outro ordenador e teño o que non vai tan ben aquí ao lado. Entón, estou levo toda a tarde probando a ver se vai ben, non vai ben. Entón, bueno, de momento ben, non? Escoítase ben, porque ademais non teño hoxe comigo os cascos, entón teño que facer un pouco así, teño medo que teña un pouco de eco. Pero nada, se vai ben, pois nada, darvos a benvida a este novo directo de Orgullo Galego, e o directo xa, se non me equivoco, número 60, xa dende que comezamos en decembro de 2021, é o directo número 60, e nada, xa agora despois de rematar toda a campaña do Reino de Galiza que estivemos desenvolvendo dende o mes de xuño, xa retomamos outra vez os directos con distintas temáticas, ainda que con este buscamos tamén darlle un pouco de percorrido a este contido e tamén pois falar un pouco pois de outros proxectos sobre o Reino de Galiza que saíron adiante, especialmente o de Falemos o Reino, no que fai parte, fixo parte Carlos Lixón, e do que falaremos hoxe tamén. Antes de nada, bueno, pois dicirvos como sempre, pois que se non nos seguides, que lle dedes a seguir, tamén que nos sigades nas nosas redes sociais. Estamos en unha rede social nova que é Mastodon.gal, tamén, bueno, pois que non saibades, temos un grupo de Telegram, un TikTok, a parte de Facebook, Instagram e todo iso. E animarvos igualmente, deixarei no logo pola pantalla que visitedes a página reino.orgullogalego.gal, que aí é onde temos todos os directos, as infografías, os artigos, etcétera. E tamén visitar a página web orgullogalego.gal. Voulle dar paso, vamos a ver, voulle dar paso agora a Carlos, que está aí, e vamos a comezar xa a conversa. Moi boas. Hola, boas. Que tal? Moi ben, aquí andamos, preparado. É a tua primeira vez en Twitch, non? Que sempre lle pregunto a todo o mundo. Pois sí que é a verdade. De feito, alén de estar agora dentro facendo unha conversa, non sei moi ben aínda o que é Twitch, son super bellenial. Bueno, a verdad que ao principio custa, pero logo é todo adaptarse. Pero bueno, ao final, o Twitch, eu, por exemplo, sempre tiña a imaxe que era de xente emitindo que xogaba cos seus videoxogos, pero ao final hai moitísimos máis, non? Emítese conversas, eso, das entrevistas, partidos, bueno, emítese 50.000 cousas. Nos, de feito, empezáramos emitindo en YouTube, ao final metímonos aquí, foi en plan modernizarse ou morrer. Sí, ao final unhas plataformas van sustituindo a outras, cada unha ten as súas funcionalidades concretas un pouco diferentes e tal, pero ao final é ter espazos para comunicarnos e pronto. Pois sí. Mentras está entrando a xente, teño aquí anotado un pouquiño da tua biografía. Se me equivoco en algo, corríxeme, pero bueno, ti es graduado en Historia e tes un máster en profesorado de ESO e Linguas pola Universidade de Santiago de Compostela, recibiches o premio extraordinario da USC e o premio de fin de carreira da Xunta de Galiza. En 2020 defendiches a tese de doutoramento, que vamos falar desto hoxe precisamente, titulado O xurdimento dos castelos na Galiza medieval, obtendo sobresaínte cun laude pola mesma universidade, onde tamén diches aulas. Non sei se me equivoquei en algo ou é así. Non, así, só un pouco pomposo todo aí en xunto, pero sí, está máis ou menos é a miña carreira académica esa, sí. Falábamos aquí antes, comentaba que vamos falar tamén do tema o proxecto Falemos do Reino, que nestas últimas semanas a verdade é que non sei como viches ti, pero estades tendo unha exposición mediática a raíz de todo iso tremendo, non? Moitísimos medios, de feito, ainda me comentaban, eu creo que foi hoxe ou onte, creo, que ainda nestes últimos días seguides saindo nos medios, non?
Sí, a verdade é que a min tamén me sorprende. Non pensei que ao ser así uns documentarios pensados para YouTube, neste caso, para ver exclusivamente online, que fosen ter tanto eco pois na prensa e en diferentes foros. Ben, moi contento. Creo que quedaron moi ben. Creo que, ademais, é moi difícil aí buscar o equilibrio entre ir ao detalle e a cousas que a xente vexa sin cansarse aos 5 minutos, pero ao mesmo tempo intentar manter o rigor histórico. Entón, así, ao seren pílulas pequenas, cada unha cun tema concreto, eu penso que funcionou ben e moi contento coa acollida, claro, sí, sí. Pois sí, pois sí. Logo falaremos deso, tamén un pouquiño para a xente que non coñece ese proxecto, pero por ir empezando, a primeira pregunta que te quería facer é que como comezou o teu interese pola historia, bueno, non só pola historia de Galiza, que tamén, senón pola historia en xeral. Vale, pois no instituto penso que sempre me interesou bastante a historia local, sobre todo lembro que en primeiro da ESO nos mandaran facer uns traballos sobre lendas e sobre o coñecemento das parroquias do Concello de Ribeira e que me interesara moitísimo e creo que é super útil partir da historia local para crear interese na historia en xeral. E despois eu lembro que en segundo de bacharelato, cando tiña que escoller unha carreira ou outra, en realidade, se fose fiel ao meu desexo, penso que me interesaría máis filoloxía galega. Mais naquel momento, por unha parte, era moi pesimista e lembro ter o pensamento de tal vez cando eu sexa profesor o galego xa non existe e, por tanto, non vou poder dar aulas, co cal, afortunadamente, as cousas non sempre son tan mal como imaginas. E o motivo, creo, principal, alén desta cuestión, polo que escollín historia é porque eu sentía que tiña moitas lagoas culturais, que tiña moita curiosidade con moitas cousas diferentes e que historia dentro das humanidades, que era o que me interesaba, dábame como pequenas pinceladas de todo ou como que simplificaba e ordenaba as diferentes fases da humanidade e que me permitía dar, o sea, que me daba un marco máis xeral para despois entender e colocar e contextualizar o resto de cousas interesantes que me fose a encontrar, non? Como que moitas veces o saber está moi compartimentado que a historia nese sentido, pois tal como se estuda historia, así en xeral, pois que é un coñecemento máis xenérico e creo que aí sí que acertín, non? Que en fronte a outros saberes que son moito máis especializados ou limitados a algo, na historia, aínda que non afondes moitas veces en moitas cuestións, si como carreira che dá unha visión bastante completa ou xeralista, que era o que a mí me interesaba. Ainda que vamos a ir tocando máis isto, unha pregunta que te quería facer, ti que és profesor, estudaches historia, etcétera, se ti a hora de estudiar xa na carreira detectaches nalgún momento que non se nos contaba, que non se vos contaba toda a historia de Galiza, especialmente o período do Reino, ou que se contaba dun xeito deturpado, ou pola contra que, bueno, que pouco a pouco cada vez se lle vai dando máis visibilidade, un pouco como é a túa visión, porque precisamente unha das cousas que moitas veces que se reivindican, non? Que se poña no centro do debate, que se fortaleza o contido formativo dentro das carreiras, nos institutos, etcétera, non? De todo o que ven a ver co Reino de Galiza. Sí que é unha pregunta que en xeral nos facemos bastante, penso. Claro, creo que ten un pouco a ver co que che respondí antes. A carreira de Historia, que ademais a min tocoume ser a primeira xeración do grao, houbo aí moitos cambios de repente nese ano e, por tanto, tamén as materias non estaban moi ben adaptadas. Pero, bueno, aparte de todo iso, claro, a parte mala de a carreira de Historia ser tan xeralista e dar desde prehistoria até contemporánea, arqueoloxía, un pouco de arte e tantas cousas variadas, é que moitas delas non se afonda. Entón, a verdade é que sobre historia política da Galiza medieval non houbo moita oportunidade de afondar moito ao longo da carreira. Lembro que, por exemplo, na materia de reinos hispánicos,
non se falou nada do Reino de Galiza, ou seja, literalmente nada, douse unha visión super clásica, así, pois máis castelán-céntrica, seguindo todo o esquema da historiografía pois máis decimonónica. Entón, en reinos hispánicos non se veu nada do Reino de Galiza, e logo é verdade que hai unha materia específica cuatrimestral de Historia Medieval de Galiza. E aí sí que aprendín moito, e sí que foi unha materia boísima e que me interesou un montón. Pero que pasa? Que era unha materia que enfocaba a historia medieval de Galiza non só desde a perspectiva política. Entón, nunha materia pequena, con poucas sesións, ver pois a organización do territorio, a vida rural, a forma de vida da aristocracia, en fin, moitos pequenos, o clero, os mosteiros, como funcionaban as diferentes ordes. Claro, son moitos aspectos que, aínda que sí que vimos algo de historia política, a figura do rei García e tal, non era unha materia centrada en coñecer iso. Entón, en resumo, que na carreira depende un pouco de se o profesor lle quer dar ou non a perspectiva máis baseada na nosa historia propia ou non, pero mesmo nos casos que sí, que hai xente que sí que quere dar historia de Galiza, as materias que están pensadas para iso son poucas e, por tanto, non se dá con moita profundidade. Penso que é despois no máster ou nas teses cando xa a xente pode afondar un pouco máis, pero na carreira é unha pinceladiña así que se dá. Claro, claro. Ti que, bueno, eso, es profesor de Xeografía e Historia, ti pensas que hai espazo actualmente pois para poder introducir a historia de Galiza? Podemos falar, eso, de momentos moi concretos ou de cuestións eso, moi específicas, o reino suevo, bueno, o que for, e introducilo no temario do alumnado, ou pola contra é posible ter unha asignatura propia que se esa historia de Galiza, ou como ves un poquinho todo isto? Ben, eu vexo que na secundaria é moi difícil poder afondar na historia de Galiza, porque é como que recae toda a responsabilidade na que o profesor ou profesora concreto a introduza de maneira case voluntarista, non dun punto de vista pois da lei, dos estándares e tal. Os contidos específicos de Galiza son moi escasos. No caso de historia medieval, por exemplo, para ver o Reino de Galiza, correspóndelle a segundo da ESO, pero claro, aí hai que dar toda a historia medieval que os seus estudantes van ver ao longo de toda a súa carreira académica obrigatoria. Entón, e aparte vai compartido con xeografía dentro desa mesma materia que ten 3 horas a semana e con historia en xeral, pois de Europa, de España e tal. Entón, eu, por exemplo, cando dei segundo de ESO, sí que me centro moito no Reino de Galiza, pero porque eu tomo esa decisión de traballar outros contidos a través diso. Mas a verdade é que hai que facer un pouco de números para conseguilo, non? E logo penso, por exemplo, xa saíndonos da ESO, que é unha parte obrigatoria, que, por tanto, hai que ir a mínimos, no bacharelato, a materia de Historia de España é unha materia na que xa en segundo de bacharelato podes afondar moito máis en matices e ver a historia dunha forma pois máis complexa. Claro, hai a materia de Historia de España obrigatoria con 4 horas que vai a ABAU e de, penso que son 38, entre preguntas e comentarios de texto, 38 temas, e hai 2 específicos de Galicia, que son, se non me engano, a Galicia nos Austrias, durante o reinado dos Austrias, e reformas borbónicas en Galicia. E non hai ningunha pregunta máis sobre Galicia. E logo tes que facer ti a mítica muletilla en cada unha das unidades didácticas de, bueno, e mentras se fala na pregunta xeral que o tema é reino visigodo, pois o reino suevo, tal. Pero claro, a nosa historia debería ser máis que unha muletilla que casi non dá tempo ao final de cada tema nun temario enorme, non? Hai unha optativa tamén que é a Historia de Galicia, ou que había no meu tempo, que despois penso que foi dividida en 2 materias pequenas de 2 horas cada unha, que houve bastante conflicto aí, e agora parece ser que vai ser recuperada, aínda que con outro nome, non o sei. En todo caso, as optativas en segundo de bacharelato, coa carga que ten o estudantado, pois non dá moito. Entón, en resumo, que é bastante difícil, que os profes e as profes que temos vontade de facelo, pois facémolo, mas eu creo que debería haber como unha formulación máis xeral que todas as materias de xeografía e historia
desen os contidos xerais e transversais a través da historia local, sabes? Non que dean algo xeral e despois unha muletilla ao final sobre Galiza que case non dá tempo a dar, senón que para coñecer as diferentes épocas de nivel global, que partamos do que aconteceu aquí nese momento, que creo que ten moito máis gancho, moito máis interese para a vida das persoas e tamén permite coñecer os procesos globais igualmente. Entón, dun punto de vista legislativo, creo que está moi mal e que sí que os contidos non se garante que as persoas que pasan polo ensino obrigatorio en Galiza vayan ter moitos coñecementos da nosa historia. Que ademais, polo que estás comentando, eu un pouco así, pois tamén pola miña experiencia e máis xente, realmente ao final toda a historia que ten que ver co reino, etc., se queres saber máis, a case depende da túa vontade individual, da túa interese individual para aprender, que de por sí non ten por que ser nada malo, incluso eso, no mundo do profesorado, para seguir formándote, complementando o teu traballo, os teus estudos, non? Pero sí que che deixa todo un contido tan vasto, tan grande, tan importante, casi a túa vontade, non? Se ti decides estudiar eso ben, se non pasa nada, se ti decides introducilo como poidas nas clases ben, se non pasa nada. Non hai, digamos, unhas directrices que fagan deso unha necesidade, non? Claro, hai como uns temarios amplísimos, exageradísimos, que é obvio que coas ratios que hai, coas horas que temos, coa atención á diversidade que é necesario facer, é imposible dar todo iso. Entón, tes que escoller ti voluntariamente que partes vas dar e que non do temario ou en cales vas por máis o foco e podes facelo decidindo centrarte na historia de Galiza, pero tamén podes pasar por segundo da ESO sin dar case nada da historia de Galiza, así que como que recae un pouco aí no voluntarismo, non? En todo caso tamén, agora que me acaba de vir á mente, hai algúns creo que nos últimos tempos hai algúns indicios de cambio. Penso, por exemplo, nos libros electrónicos, porque agora hai moitos institutos que están na ESO traballando con libro electrónico, que é unha medida que a min personalmente non me gusta, pero que a Xunta está promovendo moito. Nalgúnas das editoras que se disponibilizan a través da plataforma de libros electrónicos, sí que teño visto materiais moi interesantes e centrados na historia propia e útiles neste sentido. Penso nun editorial que non teño nin idea de onde sai, pero a editorial Netex de libros online, por exemplo, trata o reino de Galiza moi ben, centrándose pois, con perspectiva de xénero, atendendo as diferentes fases do reino, e cousas así. Entón, supoño que pouco a pouco se van facendo cousas, pero dun punto de vista de como recolle a legislación, non hai garantía de que iso vai a darse como se debe, non? Claro, se xa nos metéramos en ter unha materia concreta que xa esa historia de Galiza para eso, bacharelato, etcétera. Claro, nos falábamoslo nunha destas conversas con Anselmo López Carreira, que claro, isto non é unha decisión dun curso para outro, non? Tens que preparar un temario, unha materia, seguramente máis formación no profesorado e, sobre todo, claro, non podes abarcar todo, entón que escoller, que non convertila tampouco igual nunha asignatura, nunha materia de aprender por aprender os nomes dos reis suevos en fila como se fosen os visigodos, non? Entón, realmente, aínda que queiramos avanzar cara a iso, non é algo que se poida decidir dun curso para outro. Claro, sí, é verdade que sempre hai tantos malabarismos aí nos horarios do profesorado, entre as optativas, porque se colle unha optativa, pois retírase outra, e, por tanto, hai que efectivamente pequenos cambios de unha hora máis para matemáticas ou unha menos para lingua castelá dan debates enormes. Entón, algo como meter unha materia nova de historia de Galiza en concreto na ESO, pois sí, non é algo sinxelo tal como está aí todo super compartimentado. A min, como idea, pareceríame estupenda. Se non, máis sinxelo que iso, reducir os temarios das materias de xeografía e historia da ESO é aqueles contidos e aqueles estándares que se manteñan, centralos e recoller por lei que se parta no seu desenvolvemento da realidade propia. Entón, máis que incluir unha materia aparte de historia de Galiza, eu creo que dirixir a materia de xeografía e historia a que se parta do coñecemento do propio
e xa a partir de aí, sabes, que sexa ao revés, que se vexa como primordial a historia propia e que a muletilla sexa, e mentres tanto, no conxunto da Península Ibérica ou a nivel Europa o que estaba pasando era tal. Partir do local ao xeral e non partir do xeral e poñer o local como anécdota. Claro, pois podría ser, e todo iso complementando incluso, pois, para coñecer proxectos como os que están saindo agora, eso que saen exposicións, proxectos audiovisuais, etc., pois tamén sería outro xeito pois, de seguir fortalecendo esa formación. A verdad que sí, sería un tema moi interesante, pero que seguro que daría moitísimo debate e debate político por algunha cuestión que non debería de dalo, non? Pero sí que é certo. Que, bueno. Sí, comentábame estes días algunhas persoas en relación aos documentarios de Falemos do Reino de Galiza, que nas aulas, tanto sobre todo en primaria, xente máis de primaria e de infantil, como moitas mestras e mestres se ven super órfas de material audiovisual orientado cara a público infantil, que que estea en galego e dous, que trate aspectos xeralistas como historia, ou non só historia, como bioloxía ou o que for, pero para daren eles vídeos e cousas que hoxe en día no ensino están super integradas, materiais, pois podcast, vídeos, o que for, materiais digitais de diverso tipo, e a escaseza que moitas veces profes que sí que teñen vontade de facelo non encontran os recursos, non te vas poñer ti a facer todos os vídeos que necesitarías, non? Entón, ese é outro punto que tamén habería que sinalar en relación tamén con isto que dixen da editora de antes, non? Se os profesores e as profesoras temos materiais para utilizar, tamén facilita que tomemos a decisión de centrarnos máis niso, que se tes que como bueno, pois non como se non dispoñer, o sea, non dispoñendo de tantos soportes ou de tantos materiais, non? Perdón que me liei. Sí, non, entendín. Comentan por aquí, xente, bueno, vaiche dando a razón, non? E aquí descifrando a historia, coincido bastante co que está a dicir Carlos, por certo que me deu algunha que outra aula, necesitamos máis de historia de Galicia, efectivamente. E logo, para ir avanzando, eu sobre o que quería meterme sobre a túa tese de doutoramento, que tratou sobre o xurdimento dos castelos na Galiza medieval. Entón, eu quería preguntarche por que este tema en concreto. En realidade, a resposta breve é porque mo propuxeron os meus directores de tesis. Eu sabía que quería traballar sobre a Idade Media, sobre a Idade Media de Galiza, pero non tiña, cando acabei o máster, tan claro exactamente a que dedicarme. E penso que o estudo da orixe dos castelos en Galiza era un tema pendente e que os meus directores, que son Hermelindo Portela e José Miguel Andrade, tiñan ganas de que alguén os desenvolvese, porque hai outros aspectos que xa teñen sido máis estudados, poñamos o caso, pois os mosteiros, a explotación campesiña, o poder dos bispos, eu que sei, hai outras cuestións do medievo galego que tiñan sido máis estudadas e os castelos ficaba aí como, pequenos estudos e achegas interesantes de moita xente, pero sen unha tese que o afrontase directamente, non? Entón, xa o propuxeran antes, que era un tema un pouco maldito. Eu lembro que outra persoa, antes que min, outro investigador, xa comezara a facer unha tese sobre castelos, e de feito fixo algunhas achegas moi interesantes, aínda que finalmente non o acabou porque decidiu facerse sacerdote mercedario. Eu lembro que a xente dixíame, a ver, ti empezas e a ver que acabas, se acabas beneditino ou que for, porque, en fin, era un tema que estaba aí como que se atravesaba e que non daba saído unha investigación así monográfica sobre iso, non? Entón, pois, propuxéronmo e aceitín. Eu creo que tamén non se fixera moita investigación así a grande escala sobre os castelos porque as fontes son bastante escasas neste período, non? Estudar cuestións vinculadas co señorío relixioso ou con comunidades monásticas sempre é máis fácil porque ao perpetuarse tamén a Igrexa como institución ao longo do tempo, a conservación de documentos propios deles que falan sobre as propias orixes das institucións sempre teñen unha
riqueza moito maior e sempre hai moitísimos máis documentos que, por tanto, che permiten estudar con máis facilidade, non? Pero os castelos, entre que foron destruídos e que aqueles que estaban en titularidade nobiliar a marxe dos señoríos religiosos, pois, obviamente, foronse perdendo moito máis, porque na Alta Idade Media a documentación da que dispomos é case ao 100% de orixe religiosa, pois non son tan fáciles de estudar, non? É unha pregunta que te quería facer é que, eso, é relacionado con este tema. Cando, en que contexto, con que motivo surdiron os castelos pois no que era territorio do Reino de Galiza? Pois as primeiras mencións a castelos aparecen no século X. No século X e no século XI comezan a aparecer na documentación diversas referencias a fortificacións, a castelos, pero son uns castelos que, digamos, non teñen a relevancia política que van ter no século XII, cando sí vemos con completa claridade pois unha rede de castelos estendidos polo reino e que xa van ser pois pezas clave no exercicio do poder político, no control do territorio e todo iso. Digamos que nun primeiro momento aparecen algunhas mencións a castelos, máis que non son os elementos centrais no control do territorio, non? O fundamental é o control da terra dos diferentes distritos e ás veces no século IX e X aparecen os castelos, bueno, pois como un edificio, como un instrumento militar, pero xa a partir do século XII, que é o momento, digamos, de plenitude feudal, os castelos xa aparecen como detentores dos seus propios territorios, xa se entregan con unhas terras dependentes do propio castelo, cunhas persoas dependentes do propio castelo, cunha serie de dereitos, cunha serie de impostos, cunha carga xurisdicional, é dicir, no século XII cando se encontramos pois xa propiamente como castelos feudais, non? Porque eu creo que o proceso de encastelamento en Galiza vai da man do feudalismo. Que pasa? Que o feudalismo é un tema bastante complexo e que deu lugar a inmensos debates historiográficos que creo que agora non dá para meterse, pero vamos, que o feudalismo para algunhas persoas é pois dunha perspectiva marxista algo moi amplo, todas aquelas sociedades nas que hai uns servos que traballan a terra, uns campesiños que traballan a terra e unhas persoas poderosas que posúen a terra, entón pódese aplicar a realidades moi diferentes, e no outro extremo hai unha interpretación máis cultural e moi restringida que nos fala dos pactos de vasalaxe, dos xuramentos de fidelidade, dunha nobreza concretamente pois no reino dos francos, bla, bla, bla. Entón, meterse aí no que é exactamente feudalismo pode ser moitas cousas en función do que ti usas, non? Pero, bueno, para o caso de Galiza, eu creo que o concepto de feudalismo que nos interesa aplicar a nós é o de un momento no que o poder que para nós, en teoría, debería ser exercido por unhas institucións públicas está completamente privatizado e todo o sistema funciona en base a relacións privadas, ¿sí? O goberno non se fai partindo dunhas institucións xerais para todos, senón que as diferentes relacións de vasalaxe ou de fidelidade entre diferentes familias, institucións a nivel privadas son as que se encargan do exercicio do poder público, do cobro de impostos, da xustiza e pois de todos os elementos de goberno, non? Entón, é nese contexto no que o poder público está en mans de familias nobres ou de institucións religiosas que en base a relacións privadas se reparten o control do territorio das persoas, pois que os castelos se converten nunha ferramenta clave que lles permite pois aos poderosos facer efectivo ese dominio do territorio.
Non sei se me liei moito, pero bueno, No, creo que esa no, era a miña... Así. está ben para ir introduciéndose neso, pero hai algo que a min me chamou a atención e é que ti falabas nos traballos que a aparición dos castelos en Galiza foi tardía en comparación con outros lugares da Península Ibérica e mesmo en Europa, non? Por que? Por que sucede isto? Por que sucedeu, mellor dito? Ben, eu creo que en Europa cada territorio, como é lóxico, ten os seus propios procesos internos até que se chega nunha altura que, pois, volvo a sinalar de novo, o século XII na que encontramos un territorio europeo completamente feudalizado e cheo de castelos. Despois, en cada zona responden as súas dinámicas concretas. Poñamos o caso, en Inglaterra non comeza a haber castelos ata que no ano 1066 Guillermo o Conquistador se fai co control da illa e comeza a construílos por todo o país para afianzar o seu poder ali. No entanto, en Francia xa ven dun período moito anterior no cal o propio modelo de goberno do sistema do Imperio Carolinxio vai dar lugar a que xa no século X tiñamos unha rede de castelos moito máis clara. Logo, que sei eu, na zona do Lacio en partes do que hoxe é Italia, o encastelamento tamén no século X pois implica que os castelos son o núcleo de habitación no que habita a poboación, é dicir, son centros que recollen a poboación que vive dentro do castelo, algo que non pasa, por exemplo, na Península Ibérica, na que a poboación vive en aldeas ou despois en cidades, pero en ningún caso os castelos, ou polo menos no caso galego, os castelos non son centros de habitación. Entón, digamos que se vai dando de diferentes formas un proceso de encastelamento por toda Europa, mais en cada un dos territorios responde ás súas propias dinámicas internas, non? E agora, para non escaquearme da pregunta, por que en Galiza en concreto? Pois a miña hipótese, ou o que eu creo que os documentos nos mostran, é que noutros territorios da Península Ibérica temos castelos en momentos máis temperáns, poñamos o caso na segunda metade do século IX, porque hai territorios que nese momento se encontran nunha situación de fronteira ou de contacto co Emirato Andalusí e, por tanto, se aparecen unha serie de castelos que son coñecidos como castelos estratéxicos, non? Por exemplo, saindo do Cantábrico cara a Conca do Douro, aparecen aí moitos castelos a finais do século IX, que, no entanto, en Galiza non aparecen ningún castelo a final do século IX. Mais por qué? Porque nese momento a fronteira sur do Reino de Galiza encontrábase moito máis abaixo do territorio da Galiza actual. A aristocracia galega nese período da segunda metade do século IX estaba xa pola zona de Coimbra e pola zona do Porto. Entón, digamos que o territorio do que hoxe é Galiza, desde un período moi antigo, encontrábase afastado da inestabilidade propia da situación de fronteira e por eso estes primeiros castelos estratéxicos aquí non se encontran, non? Eu creo que unha das grandes particularidades do territorio galego ao longo da historia é a grande estabilidade e permanencia das estruturas sociais a nivel local e do mundo campesiño que non se teñen visto enormemente alteradas ou froito de grandes cambios, non? Como pode ser a integración en Al-Ándalus, por un exemplo, non? Logo, no caso de Cataluña, o mesmo, tamén a fronteira con Al-Ándalus estaba moito máis ao norte, e logo a dependencia do Imperio Carolinxio tamén fixo que o feudalismo ali fose un feudalismo de raíz máis clásica e que, por tanto, o encastelamento tamén tivese, en certa forma, pois máis paralelismos co caso franco. Entón, no caso galego, eu creo que os castelos son máis tardíos porque responden máis ás necesidades de control interno e de establecemento de poderes feudais que queren exercer o maior poder posible cos campesiños e logo tamén das guerras entre sí
dos propios poderes galegos entre eles, dos propios poderes feudais e tamén dos nobres co rei, ou seja, de nobres con nobres e nobres co rei. E por eso a rede é un pouco máis tardía e vai máis de man da propia feudalización interna do territorio que non o que acontece noutros territorios, como por exemplo si acontecía ao sur do Douro, no que sí que hai estes castelos máis de castelos coñecidos como castelos estratégicos. A verdad que é un tema que eu non me para a pensar, claro, o tema naquel momento, claro, as fronteiras, digamos que estaban noutro, claro, non podemos levar o mapa que temos hoxe en día actual, claro, aquel momento, non? Entón, claro, eso explica o que ti comentas. Eu tamén unha pregunta que tiña, que me ten aí alguna cousa xa por curiosidade polo medio, e é as características que teñen os castelos, non? Onde se construen, se teñen poboación dentro, porque hai moitos documentados así, onde se construen, é habitual que antes houbera ali pois algunha fortificación, algún castro, non? Alguna cousa xa tocaches antes, pero se era habitual que vivira o rei neles ou non, que o rei ou un señor, non, que vivira neles, ou era unha residencia, unha segunda residencia, non? Entón, pois un poquinho eso, se tiña poboación, onde se construen, se había castro previamente, etcétera. Sí, en territorio galego o modelo de castelo máis habitual é o coñecido como castelo roqueiro ou castelo de montaña, non? Que se sitúa no alto de promontorios e desde aí pois ten unha boa visibilidade do territorio e das vías de comunicación, o cal ten dado lugar a debate até que punto iso era para defenderse de posibles invasións ou para controlar aos teus propios campesiños e todo o teu territorio, non? Logo, esta idea de situar un castelo en altura tampouco é algo moi propio de aquí, mas que é o que acontece? Que nós temos a particularidade de ter un territorio moi irregular e cheo de montes por todas partes. Entón, noutros espazos europeos, para conseguir este mesmo efecto de control sobre o territorio, que se teñen construído son moutas, elevacións artificiais do terreo para pôr o castelo en riba. A nós iso, pois, obviamente, non nos fixo falta, ou en Galiza non fixo falta. Por tanto, as propias elevacións naturales do terreo foron as que, na maioría dos casos, se utilizaron para construir aí os castelos. E iso é o que explica tamén que en moitas ocasións os castelos se sitúen en emprazamentos onde previamente tiña habido castros. A miña hipótese é que non hai unha continuidade entre a ocupación dos castros antigos como fortalezas e a construción de castelos. É dicir, non é que sempre houvese aí unha fortificación e que de un castro se convirta un castelo, sino que o emprazamento é idóneo e onde antes había un castro, o mellor quedan algunhas ruínas, nun momento determinado decídese construir un castelo ou non. Logo, isto é a dinámica xeral, mas en realidade, caso por caso, porque a realidade sempre é complexa, non? Tamén encontramos algúns castelos, como pode ser o Castelo de Oeste, hoxe coñecido como as Torres do Oeste ou o da Lanzada, que son castelos marítimos que si están pensados fundamentalmente para a defensa exterior. Outros castelos, como o de Outares ou de San Paio de Lodo, no actual en Arcade, en Ponte Sampaio, que son castelos que se sitúan nun punto estratégico dunha vía de comunicación pois para cobrar impostos do portado, non? Para controlar o dereito do señor de decidir quen pasa ou non polo seu territorio. Entón, as casuísticas son moi variadas, pero o máis habitual é utilizar en espazos en altura, non? Logo, sobre se viven neles, o común da poboación, non. A poboación vive en aldeas abertas, situadas máis ben cara aos vales ou cara ás chairas, non no alto dos cumios como os castelos, para ocuparse da terra, non? Do seu traballo fundamental, que era o traballo do campo. Isto ven sendo así xa desde o período tardorromano, no que os castros se foron baldeirando, non todos, porque hai castros nos que aínda hoxe hai aldeas en riba en funcionamento, non? Pero como dinámica xeral, os castros máis altos foronse desocupando e foronse creando unha rede de vila e
que é como se chaman na documentación, de aldeas e protoparroquias por todo o territorio na Alta Idade Media, que en moi boa medida coinciden cas aldeas que coñecemos hoxe no noso rural. Entón, os campesiños xa vivían nas aldeas como até o século XX. Os nobres ou os señores dos castelos ou a monarquía si ocupaban os castelos, mas non como residencia permanente, diríamos. Era moi habitual por parte das elites medievais a itinerancia, todos eles eran enormes propietarios de terras e, por tanto, tiñan diversas residencias e digamos, viaxaban polas súas terras e ocupaban temporalmente diferentes espazos, entón sí que había temporadas nas que nobres ou reis estaban habitando un castelo, tamén outro tipo de vivendas, sí, tamén vivían en casas, obviamente, máis destacadas que as dos campesiños, pero en vivendas non castelos, non? Mais, en todo caso, aínda que por temporadas ocupasen os seus castelos, a función fundamental do castelo en Galiza non é ser un espazo de residencia nin un núcleo de poboación, senón ser unha ferramenta para a guerra que lle permita os nobres exercer o poder práctico sobre o seu señorío, defenderse de posibles ataques, ter un espazo de retirada se en algún conflito bélico necesita, en fin, fundamentalmente militar, e a nivel interno de control do territorio. Antes citabas varios castelos, a min algo que anotei tamén nas preguntas, que tamén me chamou a atención, é que falas do castelo de Castro Laboreiro, que está no norte de Portugal, un castelo que eu sí que tive a sorte de, esa zona de visitar varias veces, e que ainda a día de hoxe para acceder ao que é a parte de arriba tens que camiñar un pouquiño. Entón, que nos podes contar del? O castelo de Castro Laboreiro eu estudei no bastante, mas non o estudei tanto polo meu interese en concreto nese castelo, senón porque me foi moi útil para resolver un debate historiográfico que estaba bastante vivo sobre a orixe dos castelos e había moita información sobre o Laboreiro que me foi moi útil. Resumo así un pouco brevemente. Eu falo destes castelos xa de plenitude feudal do século XII e de mencións que comezan a aparecer no século X e XI, non? Que é o que pasa? Que na documentación galega, en latín, o termo castrum tanto significa, ás veces, castros como a hoxe, abandonados, de período antigo, como fortificacións aínda en uso, non? Sí. Entón, para falar de compravenda de terras, de doazóns e cousas así, moitas veces, claro, na Idade Media non teñen un catastro coa referencia catastral, nin utilizan tanto as coordenadas norte-sur, senón que para explicar onde está unha leira ou unha vila ou o que sexa, fálase normalmente do río polo que pasa, do territorio no que está ou do nome desa terra e, en xeral, dun monte baixo o que se encontra. Entón, a forma habitual na documentación galega para explicar que se están vendendo unhas viñas non sei onde, sempre sería discurrente rívolo tal, subtus monte cual, territorio non sei canto, non? Utilizan como esa fórmula. Que é o que pasa? Que isto deu lugar á interpretación de que cando aparece nun documento que tal sitio está debaixo do castro non sei que, subtus castro non sei que en realidade, xa en períodos moi antigos, aí habería unha fortificación da que hoxe non sabemos nada, pero que exercía o dominio sobre esas aldeas. Entón, hai teorías por aí que din que na Galiza alto medieval hai unha cantidade de castelos inmensos, porque cada vez que nunha documentación se fala de unha aldea que está debaixo dun castro, xa pensan que aí había un castelo medieval dominando esa aldea. Non sei se me estou explicando ou non, pero eu creo que sí. Bueno, o caso é que o castelo de Laboreiro é un castelo que, até onde eu vin na documentación, responde a mediados do século XII, neste período de plenitude feudal, e ademais no contexto da independencia de Portugal. Que é o que pasa? Que a Serra do Laboreiro, que é unha serra moi alta, que ás veces supera os 1300 metros, é o horizonte visual do mosteiro de Selanova, que alberga unha das coleccións documentais máis ricas da Galiza medieval. Entón, que pasa? Que no século IX e, sobre todo, no século X,
aparecen unha chea de documentos que falan de terras que o mosteiro de Celanova vai adquirindo e que se sitúan baixo o laboreiro. Entón, iso deu lugar a que se adiantase ou se supuxese que todas esas veces que en Celanova, en períodos anteriores ao propio castelo, se fala do laboreiro, se está falando de que xa había ali un castelo. Entón, eu o que estudo, intento dirimir cal é a orixe real do castelo de Laboreiro, cando de verdade podemos falar dun castelo, e o que acabo vendo a través da análise exhaustiva da documentación de Celanova é que cando se di que as terras de Celanova están baixo o Laboreiro, non é que dependan do castelo de Laboreiro, senón que o Laboreiro é a basía visual de Celanova, é o seu horizonte. Entón, moitas das aldeas que dependen de Celanova ou nas que Celanova ten posesións están debaixo da Serra do Laboreiro, pero non dependen do castelo de Laboreiro, que unha é posterior e dúas dá para o outro lado da serra, está mirando como para Portugal ou para a Baixa Limia, pero para nada ten contacto visual con esas terras. Entón, o castelo de Castro Laboreiro, que é un castelo cuxos restos visibles hoxe son máis tardíos, son restos xa do período de Don Dinís, gran parte do castelo foi destruído en idade moderna, entón o que podemos ver hoxe do castelo tampouco ten moito a ver ca época que eu estudo, pero eu máis que interesarme polo castelo de Laboreiro en sí, utiliceino porque me foi moi útil para resolver este debate terminolóxico que ten dado moito a vara sobre a orixe dos castelos en Galiza e para o que o castelo de Laboreiro a min me foi un exemplo moi útil. Pois é moi interesante ese tema, xe que tiña lido sobre o significado de castelo, castro e tal, non? E continuando con isto dos castelos, fan unha pregunta por aquí. Boas noites, Carlos, podes contarnos algo sobre o castelo de Carreira? O castelo de Carreira. O castelo de Carreira é un castelo que sae no Falemos do Reino de Galiza porque, como eu son de Carreira, interesábame que ese castelo sobre o que non hai moita cousa publicada saíse aí. É un castelo que aparece documentado no Preito Tavera Fonseca e un declarante do Preito Tavera Fonseca de aquí de Palmeira, da nosa contorna, fálanos de 4 castelos que el coñece que existían aquí e que el xa non sabe se existen ou non, non? Que serían o castelo de Burleu, que está na actual parroquia de Xuño, en Porto do Son, o de Carreira, o de Palmeira e Castelo Barbanza, que eu non sei exactamente onde está. Ou Barbanco ou algo así utilizaba na terminoloxía, non lembro. É interesante para min, ademais, do Castelo de Carreira, que se di que o Castelo de Carreira está abajo de Paredes, co cal a María Miramontes, que foi unha das investigadoras que traballou cos castelos irmandiños, interpreta que é un castelo que está derruído, non? Que xa previamente estaba derruído de Paredes, en plan, pois será que só quedaban as paredes. Mais, na realidade, é porque Paredes é o lugar concreto de Carreira no que se sitúa, é un lugar que debeu ter unha relevancia grande, porque aparece, por exemplo, na cartografía do século XVII, no mapa non aparece Carreira, sino que sae Paredes aparece nos libros parroquiais, é un lugar que quedou deshabitado, hoxe non existe, só hai algunhas leiras que se chaman así, mas entendo que en algunha epidemia a finais da Idade Moderna debeu quedar abandonado, mas danos tamén, con esa referencia de que o castelo está abajo de Paredes, a garantía de que o Mirador dos Castelos, que é chamado así, o Mirador dos Castelos, está xusto na zona de Paredes e, por tanto, aí estaba o Castelo de Carreira, non? Logo de Carreira, na Idade Media, tamén é interesante a súa vinculación con Sálvora, non? O couto medieval de Carreira incluía sempre a illa de Sálvora. Se ves o Castelo de Carreira, que está cun contacto visual clarísimo coa aldea de Sálvora, situada ao norte da illa, pois dá moito sentido esa organización medieval, non? Siguen deixando por aquí preguntas. Eu sí que aproveito para dicirlle a xente eso, que si ten algunha pregunta que pode ir deixando, intentamos ler todas. E outra que din por aquí é que
Coido que a alta idade media é un dos períodos da nosa historia menos estudados, particularmente desde o campo da arqueoloxía. Hoxe en día parece que se están facendo algunhas cousas. Na túa opinión, cara a onde avanzan e que limitación teñen os estudos sobre este período? A ver, eu creo que a arqueoloxía ten que recoller a nosa enorme esperanza de cara ao coñecemento dese período por un motivo fundamental, que é que documentación non vamos ter máis, a documentación é moi escasa, non é, tense dito moito, a alta idade media é unha época escura, a alta idade media ninguén a quere estudar, non, nin é unha época escura, nin é que non haxe interese por sabela, é que a documentación escrita que nos chegou é moi breve e, por tanto, todo o que sexa darlle voltas a aqueles pouquiños documentos que xa están máis que manidos é moi extraño que nos vai a dar conclusións moi novas. Entón, obviamente, o futuro nese ámbito, como en moitos outros ámbitos nos que a documentación non achega máis información, pois é a arqueoloxía. Eu sí que creo tamén que se están facendo bastantes avances, que se están escavando fortificacións altomedievais moi interesantes, que se buscan esas continuidades que a documentación non deixa claras e que eu non vin na documentación, pero que pode ser que si existisen e que a arqueoloxía pode desmentir. Ten habido estudos moi interesantes últimamente sobre igrexas altomedievais e tense traballado moito niso. Entón eu toda a confianza na arqueoloxía para continuar avanzando por aí. Queda moito por facer. Na arqueoloxía os castros foron a grande estrela da historiografía galega e é obvio tamén porque hai tantos tan impactantes dun punto de vista visual, tan vinculados coas comunidades locais, que é obvio que os castros fosen tan atraentes e acumulasen tantos esforzos da arqueoloxía, non? Pero eu creo que sí que hai que continuar nesta dinámica de avanzar na arqueoloxía medieval e que por aí está o camiño. Que é o que pasa? Eu, claro, como persoa que traballa con documentación non ca arqueoloxía, a min a información que me dan algúns documentos, os nomes propios, os conflitos, os pequenos detalles, pois a arqueoloxía é moi difícil que os dé, vai dar outros, non? Pero a min en xeral interésame máis sempre estudar períodos dos que se dispoña de documentación porque, non sei, creo que a palabra nos dá unha forma de aproximarnos máis á sociedade desa época, bueno, pois para min máis próxima que aqueles períodos que coñecemos máis a través da arqueoloxía, non? Pero, sen dúbida, é unha ferramenta na que hai que depositar todas as esperanzas no futuro para este período, sí. Estou de acordo con esa persoa, vai. Bueno, que non lín o nome é Tirso. Digo, porque non fun lendo os nomes. Logo tamén eu quería preguntarche sobre... Un saúdo para todas as persoas que preguntan, vai. Sí, no, hai, claro, ti non podes ver o chat, claro. No, hai bastante movimento, ese. Entón, eso, animar, pois, se a xente quere deixar algunha preguntiña, adiante. Nada, unha pregunta que te quería facer é sobre, que está relacionada con todo isto dos castelos e as fortalezas, é sobre as revueltas irmandiñas. É un tema que nos tocamos tamén nesta campaña do Reino de Galiza, en a que tamén xurdían diferentes opinións ou visións, non xerais, senón, bueno, con cuestións máis concretas, e é que popularmente moita xente coñeceas como unhas revoltas de labregos, con fouces, lume, que asaltaban os castelos, non, para tumbar os de arriba, non? Pero tamén hai outra visión que di que eso non é así, que de feito parte da dirixencia a irmandiña non eran precisamente labregos. Entón, ti como ves todo isto? A ver, eu é un tema no que non penso que eu teña demasiada autoridade para falar, porque a diferencia da alta idade media dos irmandiños sí que hai moita documentación, e na baixa idade media hai moita documentación, e eu non teño traballado con ela máis que superficialmente. Entón, eu guíome polo que lle leo a outras persoas que sí que a traballaron máis. Entón, non falo como antes sí falaba desde o que eu estudei, senón do que vou lendo o que fan outras persoas, non? A miña impresión é que son debates un pouco irresolubles porque a realidade é máis complexa como para catalogala como unha cousa ou outra, non? Nin eran só campesiños embravecidos que sen son nin tras
van a destruir castelos, é verdade que non era unha turba de campesiños desorganizados, non, eran unhas organizacións estratificadas, con organización militar e todo iso, mas tamén é verdade que o compoñente antiseñorial e a revolta de vasalos contra os seus señores está claro, aparece ao longo de todo o preito Tavera Fonseca, e a participación de campesiños nas propias guerras, e mesmo como comentou en Falemos do Reino de Galicia Carlos Barros, a dirixencia militar por parte de algún campesiño, que é algo bastante inaudito, non? Entón, efectivamente, non eran campesiños aí salvaxemente, pero sí houbo participación campesiña, houbo participación burguesa das persoas das cidades, houbo participación da igrexa e houbo participación dunha parte da nobreza e fundamentalmente pois da baixa nobreza contra os abusos señoriais, contra os abusos das elites máis poderosas, non? Entón eu creo que o que nos temos que quedar é cun movimento enormemente poderoso, moi ben organizado, que foi capaz de ter o poder efectivo durante 2 anos e que, digamos, confluía ou que é resultado da confluencia dos intereses de varios sectores distintos que ambos se vían afectados polos abusos señoriais, non? Logo, hai outra cuestión máis, aparte desta, que eu creo que a resposta está clara. Eran movimentos bastante transversais contra os abusos da alta nobreza. O outro debate que hai tamén, que este é un debate que en moitos casos foi, digamos, presentado desde a historiografía castelá, que é que en realidade, era unha máis das... ten que ser lido na clave da guerra civil e dos intentos de derrocamento do rei castelán, non? E aí eu creo que Carlos Barros tamén dá unha achega moi interesante. Por moito que a nobreza estivese enfrontada co rei e que, por tanto, as irmandades manifestasen estar actuando en nome do rei, porque é verdade que as irmandades dicían que actuaban co permiso ou no nome do rei, moitos dos declarantes do preito Tavera Fonseca nin sequera sabían quen era o rei, nin como se chamaba. Entón, que a figura do rei como soporte teórico das irmandades, como esta idea de un rei xusto que non está, porque o rei levaba décadas sen pisar Galiza de maneira efectiva. Entón, a xente que vivía aquí tiña un contacto co rei cero, nula. Pero digamos que esa aura de ser o rei xusto que nos salvará destes malfeitores, digamos que servía como consigna ou como... como elemento de cohesión destes diferentes sectores que se vían así legitimados para atacar a quen realmente sí estaba exercendo o poder, que eran os nobres, non? Din por aquí que é algo que sí que a nós tamén nos comentou a xente no chat cando tivemos a conversa con Carlos Barros, e é que non sabía que a Igrexa fora en favor dos irmandiños. Si, eu tamén o que sei tamén o sei por Carlos Barros, por Anselmo e por outros historiadores. Entón, tampouco eu podo achegar moito máis, pero sí que en xeral eu creo que tamén con esta idea de, claro, que a Igrexa, por unha banda, a Igrexa estaba sendo perxudicada polos abusos nobiliarios, que ao final os abusos nobiliarios tamén son resultados da crise en sí do sistema feudal e de toda a serie de problemas que desde mediados do século XIV foron sacudindo a sociedade medieval europea, non? Entón a Igrexa tamén era perxudicada, porque a Igrexa era a maior institución posuidora de terras e as rapiñas e os asaltos que a nobreza facía para extorsionar tanto aos seus vasalos como a persoa, como a señoríos próximos ou a quen for que se lle interpuxese no medio, tamén afectaba, obviamente, a Igrexa ou a territorios de señorío eclesiástico, non? Entón, un pouco para garantir a inviolabilidade ou, en fin, a seguridade e integridade dos seus señoríos, porque a Igrexa tamén tamén actuaba como señor feudal, tanto os mosteiros como os bispados, non? Pois entón interesáballes frear os malfeitores nobiliarios, non? Que utilizaban así o seu poder militar que lles fora encomendado como
ferramenta para o beneficio propio, non? E para a extorsión. Xa para entrar na última pregunta deste tema e logo pasar xa ao derradeiro bloque, eu quería preguntarche que, bueno, o acceso á documentación para todo o que foi a túa tese, non? Traballaches con moitísimos documentos á época, entón queria preguntarche un pouco, pois, como foi esa experiencia, non? Porque ten que ser, a verdade, moi interesante poder traballar directamente con documentos da época e tamén cal era a presenza do galego neles. Un pouco, eso, como foi ese proceso de investigación de acceso ás fontes, etcétera. E cales foron, si se pode saber. Claro, a realidade é que eu non traballei con ningunha documentación en galego, porque eu centrei a miña investigación sobre todo nos séculos 9, 10, 11, 12, primeira metade do 12, e os primeiros textos en galego aparecen a finais do 12. Entón, no período que eu estudei, aínda non se escribía en galego, en xeral non se escribía en linguas romances en Europa. Con que documentación traballei? Eu traballei fundamentalmente con documentación dos tombos que gardan catro institucións religiosas, que son os mosteiros de Samos, Selanova, Sobrado e a Catedral de Santiago de Compostela, en concreto o seu tombo A. Eran fundamentalmente textos que lexitimaban o control do territorio por parte desas institucións. Por eso se conservaron até os nosos días con tanto recelo, non? Porque interesáballes para, bueno, pois para garantir o seu control dese territorio. Entón, o galego escrito comeza a aparecer na nosa documentación xusto despois do período que eu estudei. No século XIII e no século XIV a documentación está escrita en galego e, aparte, pois temos por outro lado, alén da propia documentación, as cantijas a lírica, non? Galego-portugués, as cantijas de Amigos, Carne e Maldicir, e todo iso, que son dous rexistros moi diferentes. A min é algo que me chama bastante atención, como as cantijas, pois teñen unha linguaxe moi depurada, que ás veces se nos fai un pouco distante, e, no entanto, os documentos notariais son galego popular absolutamente recoñecible polos falantes de hoxe, non? E logo xa no século XV, pois, comeza a introducirse algunha documentación en español, até que no 16, pois xa só se escribe en español nos documentos internos galegos, non? Si che podo comentar algo bastante interesante, que é que eu antes de facer a tese, preguntábame como farían os lingüistas para afirmar que no século IX xa se falaba galego, no século X, IX xa se falaba galego, se en realidade non hai documentos até finais do 12, non como afirman iso, tanto do galego como do resto de linguas romances. E penso que a miña tese me permitiu velo con claridade, porque aínda que eu traballase só con documentos en latín alto medieval, son documentos con moitísimos galegismos e co uso de antroponimia e, sobre todo, toponimia que xa aparece en galego, non? Entón, eu traballo con textos en latín, pero ás veces din eu que sei, et ipsa vila nuncupatur Louredo, sabes? Está como falando todo en latín, pero non che pon o topónimo en latín, non che pon Lauretum, ponche xa a forma evoluída ao galego. Entón, a partir da análise de documentación escrita en latín, tamén se pode detectar xa a presenza do galego, pois iso, a través de algunhas fórmulas lingüísticas, a través de topónimos ou a través de antropónimos. Entón, eu iso, non traballei con documentación en galego, pero sí dá para ver que xa existía o galego de forma popular, aínda que nun rexistro formal para documentos pois deste tipo, pois a lingua que se usaba era o latín. E xa, bueno, hoxe centramos a conversa principalmente toda a cuestión dos castelos e un poquinho pois sobre a necesidade de contar cunha historia de Galiza a nivel académico. Eu quería facerche unha pregunta xa das últimas que quedan e que é unha pregunta que nos deixaron no día que anunciamos a conversa e é que pensas ti que supuxo e supón
o románico para Galiza, non? Como penetrou no noso país? A verdade é unha pregunta complexa. E a que se debe que teña tanto protagonismo desde grandes monumentos até múltiples igrexas dende as aldeas máis pequenas, nas parroquias máis pequenas, non? É difícil, sí. A ver, eu penso que en xeral, cando un estilo artístico ou arquitectónico arraiga con moita forza nun territorio, é ou ben porque nese momento hai un período de esplendor económico que permite sufragar moitas obras de arte dese tipo ou arquitectónicas, ou porque xa dunha forma un pouco máis abstracta conecta ben coas características concretas do sitio. Non? No caso de Galiza hai dous estilos con moito máis desenvolvemento que outros dos que se expandiron por Europa, que son o románico, que corresponde co esplendor medieval, co éxito do Camiño de Santiago, coa fortaleza do Reino de Galiza dun punto de vista económico, cultural e o que for, e despois o barroco, que vai ter tamén moito éxito aquí xa en idade moderna e que responde ao grande crecemento económico resultado do ben que se deron aquí o millo e a pataca e, por tanto, o aumento de poboación, de excedencia e todo iso, non? Iso así xa como reflexión, non? Que creo que se nuns sitios, en Gran Bretaña, o que arraiga enormemente o gótico e aquí, no entanto, son outros estilos é porque ten a ver, bueno, pois cos contextos nos que chega esa corrente artística e como se adapta ao que hai ali. Logo xa, alén diso, o caso do románico ten moito a ver co feudalismo, aínda que pareza que quero levar todo ao meu terreo, os casteles e miñates e tal, pero é a realidade. No século XI, a Igrexa toma unha determinación política moi firme que é que vai deixar de estar controlada polos poderes laicos e vaise a autogobernar e a axir como unha forza política en sí propia. Non? Até esa altura, ata o século XI, digamos que eran os nobres e os reis os que decidían quen era bispo, o que decidían quen era sacerdote, os que montaban os seus propios mosteiros familiares e gobernaban eles propios os mosteiros como ferramentas para xestionar o seu patrimonio, digamos aí como unha sociedade pantalla, e a partir do século XI, sobre todo coa reforma gregoriana de Gregorio VII, e cun documento que se chama o Dictatus Papae, pois a Igrexa di, non, nós somos un axente político máis, e, por tanto, a partir de agora, nada de que os asuntos da Igrexa os gobernen os nobres de cada territorio. Aquí o papado é quen manda, aquí o papado é quen pon os bispos, é quen marca como se deben xestionar as diferentes igrexas locais dos diferentes reinos. Vai a ter un cambio pois en como se relacionan os estados coa propia religión e coa forza do papado, non? De aí tamén, por exemplo, o interese do papado en fomentar as cruzadas, non? Urbano II é moi pouco posterior de Gregorio VII, e como intentan dirixir eles, digamos, unha coalición de reinos cristiáns que ata o momento estaban competindo entre sí e utilizando a Igrexa para os seus asuntos. Non? A Igrexa toma o protagonismo político nese momento. E nesta idea, en este intento da Igrexa de unificar as diferentes igrexas europeas e de tomar protagonismo político, é que o románico se vai difundindo como o primeiro gran estilo común en Europa, porque bueno, a través de diferentes ferramentas, como é o caso dos mosteiros beneditinos, que van a depender do papado, pois o románico vai se expandindo por diferentes vías até chegar a toda Europa dentro deste marco de centralización que está facendo a Iglesia Católica. Non? Ata ese momento había estilos locais variados nos diferentes territorios europeos, pero nesta altura o románico responde a iniciativa do papado, de unificar as diferentes igrexas. Non? E esta conexión, xa no noso caso, do Reino de Galiza e do conxunto dos reinos cristiáns da Península Ibérica, na órbita do papado e na conexión con outros territorios europeos, ten moito a ver o Camiño de Santiago, non? Polo que entraron moitas ordes
no que entraron as ordes benedictinas, nomeadamente Cluny, e tamén a nivel político se afianzaron moito máis as relacións do reino de Galiza cos francos, non? Por exemplo, Afonso VI planeou o casamento das súas fillas con dous francos, non? Cluny estaba en Francia, son Raimundo de Borgoña e Enrique de Borgoña, que van ser os que tomen o control neste caso de Galiza e do condado portucalense. Entón, digamos que o románico responde a este período de unificación da cristandade occidental baixo o liderado do papado. Aí tocabas un tema do Camiño de Santiago que vou aproveitar para recomendar a xente que está conectada, que unha das conversas que temos en YouTube e tamén en iVoox como psicóloga Eva Moreda, tratamos precisamente a importancia do Camiño de Santiago no Reino de Galiza, o Reino de Galiza como centro de peregrinación, a presenza da música no Camiño de Santiago, a súa representación tamén pois no Pórtico da Gloria, que é un tema moi interesante que animo a xente a ver. Xa entrando no final, eu quería preguntarche que é un dos temas tamén polos que hoxe estás aquí, é do proxecto Falemos o Reino de Galicia, é un proxecto que, coordinado pola boa xente da cooperativa Suseia, que forma parte deses fondos o Reino de Galicia que impulsou o Departamento de Cultura da Deputación de Coruña, non? E un pouco, pois, contanos como foi a túa experiencia con este traballo, como vedes agora os resultados, non? Porque certamente, comentábamos ao principio, mediáticamente está tendo presenza, os vídeos medran en reproduccións, non? E a verdade é que é un contido moi sinxelo de consumir, no que comunicades moi ben, contades con xente que controla moito do tema e achegades un contido que a priori pode ser complexo, pero dun xeito moi ameno. Entón, é un pouco como foi esta experiencia. Eu penso que foi moi ben, eu estou moi contento co resultado e penso que é un acerto a idea da cooperativa Suseia, porque a iniciativa parte deles, de tentar crear contido de calidade audiovisual orientado a súa difusión por redes sociais e, en xeral, na rede, non? Eu penso que as propias televisións están xa avanzando moito máis na disponibilización dos seus propios produtos na rede, ao final a vida dos programas que se crean case é máis relevante na rede que na propia emisión en directo, non? Entón xa crear contidos directamente pensados para iso creo que é un acerto e que a boa acollida que está tendo pois responde tamén a que é unha boa táctica. Logo, eu comentábamos ao principio, creo que é un acerto tamén intentar responder preguntas concretas que dean como resultado vídeos non demasiado longos e que vayan ao punto, non? Que vayan á cuestión concreta. É verdade que isto, ás veces, para as persoas que o ven, podelles faltar un nexo xeral e tal vez había que traballar no futuro en dar aí un contexto máis global que permita situar esas cousas, pero claro, hai algúns puntos, digamos, determinantes da nosa historia sobre os que eu creo que é importante dar así unha visión breve e rigorosa para o conxunto da poboación, non? Porque, ainda que sexan temas que están ben estudados, tal vez non están tan ben difundidos, ou si están ben difundidos, pero aínda non se conseguiu socializalos o suficiente, non? Sí, e que ademais conecta un pouco co que falábamos ao principio, que pode ser incluso material escolar para chegar contido dun xeito rápido, sinxelo, non? E que non sexa moi cargante. Sí, é verdade que neste caso eu vexo máis uns... Ainda que xa me falou xente dicindo que o vai utilizar nas aulas e pareceme geniales e que se pode, que son vídeos breves e tal. Mais o feito de tratar con diferentes expertos que son especialistas no tema e que che van dando pouco a pouco cada un os seus matices, non o fai especialmente didáctico como se fose con animacións, cun relato lineal pensado exactamente para nenos, non? Eu creo que isto é para o público xeral darlle unha información rigorosa, sostida nas entrevistas dos expertos, mais ao mesmo tempo breves
dirixidas a uns aspectos clave, non? Que habería que insistir noutros máis para o público escolar, sen dúbida, pero que estes pensados para o público xeral eu creo que están ben porque combinan iso, brevidade e concisión, con contar cos expertos que en moitos casos investigaron eses temas en concreto para darlle a forza. Conste que iso foi tamén o máis difícil para min, a idea de, como historiador, ser capaz de construir uns vídeos que sexan rigorosos, pero que ao mesmo tempo non sexan un aburrimento, porque nunca sabes cando, si te saltas algo, a xente pode dicir, pero non está dicindo eso, ou si sobrecargas en plan, que rollo, non entendo nada. Entón é un equilibrio sempre aí difícil entre que persoas que de entrada non teñen formación en historia lles interese e non lles sexa un tostón, pero que aquelas persoas que sí que se dedican a investigar niso ou que teñen especial interese non noten demasiadas carencias, non? Entón aí nos movemos na divulgación. Eu, claro, eu como non son xornalista, nin son divulgador, senón que veño de traballalo dunha perspectiva académica, para min o máis complicado foi eso, adaptar o rexistro ao público xeralista, pero penso que o resultado saiu ben e que, igual que outras cousas saíron ben no pasado en divulgación histórica, pois esta tamén. Hai que seguir nesa liña. Pois sí, eu recomendo a xente que nos está a ver que o vexa, que busque en YouTube Falemos o Reino de Galicia, tamén no Instagram, no Twitter, no Facebook, teñen páxinas, son uns vídeos cortiños e que ademais a min, aparte de agradables a hora da comunicación, tamén complementan moi ben que están grabados en diferentes sitios, cada vídeo con unha imaxe de fondo moi distinta, que é un contido moi bo e que agardo que poida ter continuidade. E sobre isto xa eu quería preguntarche un pouco como valoras estes fondos que están saindo últimamente, tamén están saindo exposicións, libros, se ti pensas que hai un boom, digamos, en cuanto produción e interese de contidos relacionados co Reino de Galiza, non? Sí que creo que hai un claro aumento do interese, porque en xeral, aqueles materiais que se sacan de divulgación sobre a historia medieval de Galiza teñen moita acollida, entón significa que máis que se faga, máis acollida terá e máis se conseguirá socializar e difundir a nosa historia. Penso que ás veces tamén é difícil desde a divulgación incidir nun imaginario colectivo que moitas veces está tan marcado polos produtos audiovisuais e así. E ás veces sinto tamén que se fan unha chea de cousas e aínda así despois virá a serie Isabel, Reina de España, non sei que, e xa, todo o traballo que se fixo, pois queda desfeito. Mais hai que ir aí como formigiñas facendo e ademais, se ten resposta, como eu creo que está tendo, pois moito mellor. E logo, as axudas da Diputación eu valoro-as estupendamente, claro, penso que é obvio que non se pode facer investigación sen fondos, non? E da mesma maneira tampouco se pode facer divulgación de calidade sen fondos. Entón, creo que as axudas están xenial, só lle poría unha pega, eu creo, que visto ahora en perspectiva e tendo en conta que eu non sei ben como son, porque eu non sei como son as bases nin nada, porque quen se presentou ao premio foi Suseia e a min contactáronme, pois como asesor do programa e como apresentador, pero eu non sei de que van as axudas. Mas desde fora, a impresión que me dá é que teñen un pequeno erro que é que saiu todo á vez. Non, debe ser polos prazos que hai sempre coas axudas públicas e así, que hai un prazo de resolución e de repente resolven, pero tes que ter os resultados para tal momento e tal, que agora, nestes días, saíron unha chea de cousas interesantísimas e todas á vez, pero que claro, para a xente non lle dá xeito a mirar todo iso así como un atracón, non? Entón, que estaría ben que non sei como, porque xa che digo que non sei cales son as condicións concretas, pero que se intentase ilo repartindo, non? Eu penso que falemos do Reino de Galicia, se en vez de sair todo en 4 días, fose saindo un capítulo cada 15 días ou así, pois que sería máis fácil de que chegase a máis xente, non? Entón, sería o único matiz que lle poño. Polo demais, pareceme estupendo ese tipo de axudas e creo que hai que seguir difundindo a nosa historia, que para iso está, e que é o que conforma o noso presente e o que explica o noso mundo, non?
Sí, sobre eso que comentas, claro, tiñamos como un prazo, creo que era dende maio que había resolución ata a primeira quincena de novembro, entón, claro, entre que logo poñías a andar o proxecto, empezabas a definilo. Nós, por exemplo, tivemos a primeira conversa a mediados de xullo, pero claro, xa estabas metido no verán, entón, logo, claro, querías deixar o contido fora do verán porque nesa época a xente pois consume menos isto, hai vacacións, todo iso, non? Nós logo xa nos pasamos un directo a finais e algún artigo a finais de agosto, pero a partir da primeira quincena de setembro é cando viu todo o mogollón e especialmente outubro, non? E iso eu creo que especialmente porque pillou o verán polo medio. Entón sí que é interesante aí pois poder ampliálo varios meses porque sí que che dá Claro. tempo. Nos, por exemplo, claro, era un proxecto distinto con infografías, artigos, directos, vídeos e TikTok, entón podías ir repartindo pouco a pouco, pero xa digamos que dentro dese período de 5 meses había dous que, como que en di, estaban xa moi limitados, claro, Sí, porque sí. era este contido en pleno agosto non tería moito xeito, non? Se o que buscas é achegar a máis xente, pero sí, é unha aportación interesante que eu tamén o pensei e que agardemos que teña continuidade para os próximos anos e poida haber prazos Sí. máis Con todos os matices que lle poñamos, o importante é que siga habendo axudas deste tipo para a divulgación, que eu creo que teñen resultado, a xente interésanlle, fan un labor social, e ao final a historia académica, se despois non hai pontes para que saia dai, ten moita menos utilidade que se conseguimos difundila, non? Entón, bon, ese apunte para mellorar e para dar uns mesiños máis, pero en xeral a tope con ese tipo de iniciativas. Sí, é verdad que sí. E eu aproveito, aparte de recomendar este proxecto de Xuseia, Falemos do Reino de Galicia, tamén recomendar, a min polo menos gustaron moito uns vídeos dos que participas ti tamén, que é desta pequena serie de documentais sobre os castelos que se emitiu na TVG. A min, eu vino, rematei non sei unhas semanas, creo que eran, non sei se eran 6, creo, penso Seis que sí. tamén, sí. Sí, non sei, creo que 30 minutos por vídeo e a verdade é que a min encantoume porque era un tema que o que falábamos sobre o tema dos castelos sabemos moito, principalmente da época irmandiña, de cando se derrubaron e todo iso, pero toda esa contextualización previa, non, polo menos a xente da AP non tiñamos esa información e eu creo que serviu para que nos achegara todo ese contido, non? Sí, eu aí estaba do outro lado, non era un entrevistado e non un entrevistador, mais penso que o Sí, resultado foi estupendo, que nese caso Manuel Veiga, que é o director do programa, fixo moi ben, sí, eh, o programa estaba moi ben montado, bueno, Alba Mancebo tamén o conduceu de maravilla, eu creo que tamén está moi claro, ten unhas imaxes espectaculares dos castelos. A min sí, impresionaronme moito algunhas das imaxes dos castelos, porque claro, eu coñezos de estudar sobre eles e teños visitados, mas visto desde o dron, sí, cambia tanto e dá sí. como que manifesta tan claramente a importancia do castelo en relación co territorio que o rodea, unha vez que o ves lonxe e ves como se sitúa nos puntos pois absolutamente ben pensados para, punto 1, impoñer dun punto de vista visual e punto 2, controlar, encantoume a imaxe. A imaxe creo que a fixeron, o sea, Sí. que fixeron uns planos espectaculares tamén. Sí, impresionante. A min encantoume todos e especialmente o último capítulo con ese percorrido por castelos e fortalezas que é casi unha guía de turismo xa para logo poder ir visitalos. Sí, Sí, chamou unha atención o que diste os meses a vista de dron. Eu aparte un dos que teño pendente que de visitar, bueno, pasei por ali, estiven por ali, pero ainda non se pode entrar, non? Que é o de Doiras, ali nos Ancares, que sí. vías a imaxe dende arriba, onde estaba metido e tal, impresionante. Entón tamén Impresionante. eu creo que foi unha parte importantísima a imaxe, non, de cada vídeo. Sí, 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 sí. E nada máis, para rematar eu pola miña parte, deixaron aquí unha pregunta antes de rematar, que, bueno, realmente xa contestaches, non? E é que onde ou cales serían os castelos nos que os reis galegos vivían ou controlaban. Cales?
moitos deles, non? Sabemos que Afonso VII e a raíña Urraca, pois no Castelo de Caldas, sabemos que todos os do señorío de Santiago dependían do arcebispo. É que, en realidade, os castelos feudais, en última instancia, polo menos de punto de vista teórico, a súa a legitimidade da súa tenencia recaía no rei. Entón, os nobres que posuían castelos, en realidade posuíanos da man do rei, e o rei podía dicir, pois, retíroche este ou douche este en feudo, e despois os nobres podían aceptalo ou non. Non hai uns concretos que fosen de titularidade directa rexia destacadamente. Os castelos ían pasando dun punto de vista de que, na teoría, a legitimidade última era do rei, nesta escala de diferentes pois escalas de vasalaxe ían pasando duns aos outros, non? Os enfrontamentos, pois, por ese caso, entre a raíña Urraca e Xelmides nos diferentes castelos da contorna do señorío de Compostela, no castelo de Cira, o intento da raíña Urraca de construir un no Pico Sacro e de repente recupera pero o vasalo que a raíña coloca non ten o apoio do arcebispo. É dicir, non é que haxa uns que só entra o rei neles porque é onde o rei vive e outros que non. É como complexo de explicar, pero creo que non o podo responder con máis concreción que como o expliquei antes. Sí, non, entendeuse perfectamente. Nada máis, pola miña parte nada máis, levamos 1 hora e 21 minutos, entón vamos a deixalo aquí. Nada, pola miña parte agradecerte que estiveras hoxe aquí para aportarnos toda esta información super interesante, que ademais sei que nestas últimas semanas estivestes aí, bueno, últimos meses casi, a tope con todo o tema do proxecto de Xuseia, non? Entón, agradecerte que estiveras connosco bueno, moi interesante. Eu creo que é un contido que vai quedar aí e que a xente vai poder ver nos próximos días porque vai quedar subido permanentemente e que lles vai a ser de moito interese que nos aportaxe información moi necesaria para entender todo ese período do que representaron os castelos e as fortalezas, non? Entón, nada, agradecerte que estiveras aquí. Non, agradezo chego a ti, por unha parte a amabilidade e o fácil que mo puxestes, e por outra convidaresme a participar para falar de cousas que me interesan e de traballos ao que dediquei moitas horas da miña vida e que, por tanto, sempre me gusta poder explicar un pouco do que investiguei. De feito, a miña tese está disponible en aberto, entón, quen teña máis interese sobre a miña investigación sobre os castelos, pois buscando o xurdimento dos castelos na Galiza medieval, Carlos Lixó, eu creo que o encontran facilmente porque a USC tena disponibilizada. Entón, iso, que gracias por convidaresme a falar do meu traballo e por lle dares difusión aos proxectos nos que estiven colaborando últimamente, como os castelos da TVG ou falemos do reino de Galiza de Xuseia. Eu encantado, que máis podo pedir que cando fago algo que me guste e me interesa, se me convide para lle dar difusión. Entón, o prazer é meu. Ademais, dicíanos durante o desenvolvemento do proxecto que tiñamos que ter xente nova a falar de historia, que era moi necesario, así que xa cumplimos con iso e aí queda e este é a primeira de seguro moitas veces que estarás aquí connosco. Nada máis, deixamos-te marchar e graciñas. Moi ben, cando queiras aquí estamos, damoslle outra parrafada. Ata logo, gracias. Chao. Bueno, vamos a ver. Bueno, non sei que vos pareceu. Eu creo que é un tema moi interesante que daba para falar moitísimo máis. Vin que hoxe había moitísima xente conectada e que casi non se saiu ninguén nesta hora e media. É impresionante, pero bueno, o Carlos ten unha capacidade comunicativa moi grande e eu creo que achegou, xa digo, contido moi interesante. Eu agardo que vos gustara. Dicir tamén que mañá xa vai estar subido no nosa canal de YouTube e en formato podcast no noso iVoox, entón, pois, para a xente que non o puido ver enteiro ou se sabedes a xente que lle pode interesar,
pois vai estar aí disponible para velo, para compartilo, e nada, eso, agardo que vos gustara. Xa antes de rematar, dicir que agora, bueno, vai vir a ponte de decembro, entón aí nesa semana non vamos ter directo, pero no mes de decembro vamos a facer varios directos. Agora mesmo temos xa dous confirmados, un deles é con Xosé Lois Romero e a Liboria, que sabedes que son ese grupo que está petando tanto facendo música tradicional pola súa conta, con Xosé Lois Romero e a Liboria, pero tamén dentro do que é o proxecto Baiuca. Vai estar connosco na segunda quincena eu creo que era 17, non me equivoco, ou 15, bueno, en todo caso vamos a subilo en redes nos próximos días. E tamén vamos a ter connosco a Carlos Callón para falar, para facer un percorrido na historia de Galiza no que ten a ver coa represión da lingua galega, non? Esta popularmente pénsase que a represión sobre a lingua galega durou principalmente durante o franquismo, pero isto non é así, comezou xa previamente séculos atrás. Entón vamos a falar con exemplos do que supuxo todo isto. Leis, artigos, decretos, xa no século XV, XVI, XVII, XVIII, vamos a tocar todo isto, vamos a falar que supuxo todo isto para o que hoxe representa a perda de falantes, e vamos a falar, por suposto, do seu libro que acaba de sacar recentemente, que é o libro negro da lingua galega, non? Que eu recomendo tamén mercar. Nada máis, deixámoslo aquí, levamos xa 1h30, son as 7:30, entón nada, novamente agradecervos a vosa presenza, animarvos, pois, que se vos gusta este contido, queredes apoialo porque podamos seguir creando máis, suscribirse na nosa página orgullogalego.gal, visitar a nosa tenda tamén, que está en orgullogalego.gal, seguirnos nas nosas redes sociais e, bueno, en definitiva, pois, compartir todo o noso contido. E nada, remato moi tranquilo porque hoxe estou con outro ordenador porque outro día quen estivo no directo xa puido ver que non me iba nada ben o ordenador que tiña, así que hoxe foi moi ben e nada, agardo que vos gustara. Nada máis, deixámoslo aquí, vale? Veña, chao.